A conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato, foi a encargada de inaugurar a 13ª edición de Xuventude Galicianet ca apertura das portas no Pazo de Congresos e Exposicións de Santiago, que durante 3 días acolleu a maior LAN Party de Galicia, na que participaron 1000 mozos e mozas de toda España, os que se sumaron máis de 7000 persoas que desfrutaron das actividades de balde. Nesta ocasión, os organizadores quixeron facer fincapé nun dos aspectos que máis preocupación supón para a xuventude, o desemprego. Por iso o encontro contou cun bloque temático no que se abordou o emprendemento como unha opción viable de futuro para a mocidade galega. O director xeral de Xuventude, Ovidio Rodeiro, e a directora da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia Antega, Mar Pereira, percorreron as instalacións do Pazo de Congresos, onde interactuaron cos participantes da intranet e visitaron os stands da zona exterior do recinto, destacando a presenza de integrantes do voluntariado digital, un programa conxunto dos dous departamentos posto en marcha meses atrás e que ten como obxectivo achegar as novas tecnoloxías aos colectivos máis afectados pola fenda digital. E a verdade é que é unha aposta clara na transformación do Xuventude Galicianet hacia o ámbito formativo, hacia a empleabilidade e hacia que acercar os mozos e as mozas ás necesidades das empresas, xa que están presentes as empresas, asociacións empresariais que por primeira vez tamén forman parte deste evento e en definitiva o que buscamos é iso, mellorar a formación e mellorar tamén a información dos mozos e mozas para acercarlos á realidade e ao mundo empresarial do sector TIC e das novas tecnoloxías. Xóvenes que atopan na rede non somente un instrumento para o seu ocio e as súas relacións sociais, sino un instrumento para a súa formación, para a búsqueda de emprego e para desenvolver a súa creatividade, que lles podo asegurar que moita da xente que se xunta aquí e as ganas de facer cousas. Por lo tanto, este é un encontro, tamén como ben decía o director xeral, co sector empresarial, para atopar novas oportunidades. A oferta formativa foi a máis completa das 13 edicións celebradas no Encontro de Xuventude Galicianet. Abordouse un amplo abano de materias dirixidas para todos os públicos, como por exemplo hacking ético, neuromarketing web ou redes sociais. Con respecto a Extranet, onde tiveron lugar as actividades ao aire libre, convertiuse nesta ocasión nun punto de encontro de pais e fillos, mozos e mozas, arredor das novas tecnoloxías. As colas sucederonse durante os 3 días para acceder aos simuladores de golf ou tiro. Tamén houbo moita afluencia de público nos obradoiros de maquillaxe, no stand de consolas e no de ciencia divertida dirixida aos máis cativos. Os amantes da arte tamén tiveron un oco no exterior do Pazo de Congresos Compostelán, no que o grafiti foi o protagonista. Neste senso, os participantes puideron asistir a un obradoiro de iniciación e presenciar unha exhibición desta arte urbana. Por último, as noites temáticas de cine, a novidade desta edición da LAN Party, tamén foron un éxito. Ao longo da fin de semana, Xuventude Galicianet non pechou as súas portas pola noite e ofreceu de balde noites de cine temáticas.